moi boas noites. Bueno, benvidos e benvidas a este novo espazo que estamos presentando hoxe, que, bueno, primeiro imos dicir un pouco en que consiste. Basicamente, as noites dos mércores emítese Non lle chames amor, en Televisión de Galicia, que é un programa que está presentado pola sexóloga Raquel Graña, que vai entrar dentro de un minutiño con nós. Ela, pois, desprázase polos diferentes puntos da xeografía galega, pois, escoitando un pouco as anécdotas persoais da xente, falando un pouco así ca xente sobre, pois, educación sexual e este tipo de cousas. Entón, nas noites dos martes, en YouTube, temos este directo que pois esperamos un pouco a vosa participación. É dicir, todos os programas imos ter unha temática alrededor da que imos falar, entón, pois, queremos resolver as vosas dúbidas. O programa de hoxe está centrado en orientación e identidade sexual. Entón, imos centrarnos neste tema, calquera dúbida que teñades alrededor destes conceptos, podedes preguntala en directo e atenderemos as vosas peticións, así que animamos vos moito a que bueno, pois comentedes eso, as dúbidas que vos vayan xurdindo ou calquera outra cosa. Bueno, teño un fondo chulísimo, estou encantadísima, teño un fondo super chulo, que, por certo, temos como unha especie de broma interna de queremos que adiviñedes se é un fondo real ou un croma. Que pensades? Entón, bueno, pois aí o deixo, para que vaiades abrindo boca e animándovos a participar no chat. Entón, iso, que ao final a educación sexual é unha cousa que se fai, quero dicir, practicar sexo ou a sexualidade é unha cousa absolutamente normal e natural que facemos, e que non temos por que iso, pois, deixar de falar dese tema por os diferentes tabús que haxa, así que iso, que vos animo un montón a que comentedes as dúbidas que teñades e que será Raquel que na resolva, que é a experta neste tema. Así que, sen máis dilación, vou presentar a Raquel. Hola! Hola, que tal? Moi ben. Raquel, iso, estábamos comentando, fálanos un pouquiño ti, que ao final eres a conductora do programa, en que consiste Chámalle sexo, Chámalle sexo este. Pasounos. En que consiste Non lle chames amor. Non lle chames amor é un programa distinto no que imos falar de sexualidade, de valores, de psicoloxía, de xestión emocional e moitas cousas, pero todo enfocado con moita confianza, con moita intimidade e sempre pois orientándonos un pouquiño pois ao mundo da erótica, non? Ao mundo sexual. Que guai, que guai. E claro, ti iso vas ir por diferentes puntos da xeografía galega, ti vas montada nunha limusina, sí. Tremendamente, non sei, que guai, como que luxoso. Sí, a experiencia realmente foi moi chula, moi agradable, os convidados todos espectaculares, estamos moi agradecidos porque realmente foron moi xenerosos e vai gustar moito porque ao final faise con moito cariño. E, ademais, o que tamén está moi chuli, e este é un pequeno adianto tamén para abrir boca entre a xente que nos esteamos vendo, é que hai un rango moi amplo de perfis, é dicir, non é que haxa como un perfil determinado, sino que iso, son persoas que viven a sexualidade pois igual desde perspectivas distintas. Entón, pois sí, eso está moi chuli. Temos un pouco todas as idades, todas as orientacións, e contamos un pouco de diversidade. Que guai. Entón, se che parece, Raquel, imos empezar polo máis básico, porque o programa de hoxe dixemos que trata sobre a orientación e identidade sexual. Entón, imos empezar por que identidade sexual? Sí. A identidade sexual ten que ver con como ti te sintes. Si te sintes home, te sintes muller ou simplemente non te sintes en ningún destes polos, senón que estás como, pode ser no continuo ou pode ser no medio. Consideraríase un pouco de xénero fluido, se fluctúa, ou non binario, se non quere catalogarse como home ou como muller. Pero, bueno, un pouco para coñecelos e tamén que entraría dentro de aquí o termo transexualidade, o termo trans. Gústame máis falar, vai aparecer miña gata por aí. Pero é máis que benvida, máis que benvida.
O termo trans con asterisco porque dentro deste mundo significa pois que inclúe toda a diversidade, as persoas que superan os genitais, as que se hormonan, as que non, é un pouco a liberdade, non, persoal. Claro, entón, podemos dicir, e corríxeme se me equivoco, desde logo, que a identidade sexual ten un pouco máis que ver co teu sentimento, é dicir, como ti falabas de polos e tamén do que hai no medio, é dicir, igual como sociedade estamos acostumbrados a, pois, culturalmente, socialmente, a escoitar falar de home e de muller, e que ti te podes sentir, pois, home ou muller, pero que hai que a vida non é branco e negro, a vida, pois, ten moitos matices. Entón, hai moita xente, pois, que igual non se acaba de identificar nin cunha cousa nin coa outra. Entón, podemos decir iso, que a identidade ten máis que ver un pouco da maneira na que nos sentimos. Exacto, como unha persoa se sinte. De feito, hai nenos que o din desde os 3 anos, co cal aí realmente o adulto non pode xulgar tanto porque non estamos nesas vivencias e tendemos moito a xulgar sen estar no papel, non? Na vida desa persoa. Claro. Entón, agora que sabemos o que son as identidades sexuais, é dicir, como este sentimento, ai, que linda, por Dios, como se chama? Boa. É preciosa. Bueno, eu din por feito que era unha gata. Sí, é gata, gata. Falando de identidade sexual, eu xa din por feito moitas cousas. Sí. Iso, agora que temos clara que a identidade sexual ten que ver un pouco co sentimento, en que consiste a orientación sexual? Orientación sexual ten que ver un pouco por quen te sintes atraído ou atraída. É dicir, podes sentirte atraído por un sexo en particular ou pode ser por varios ou un pouco a diversidade, non? Que aí pois, clasificaríamos en homosexual, lesbianas, bisexuais, vale? E tamén hai que ter en conta que non se pode confundir, por exemplo, a transexualidade con a orientación, porque ao final non ten nada que ver, bueno, que ao final o tema da orientación vaise descubrindo un pouco co tempo. Claro, ás veces pensamos que non, bueno, aí hai mitos e cousiñas que podemos falar de... Sí. Claro, por suposto. Agora, unha cousa que se me acaba así de ocorrer cando falaches de que entra eso, as persoas homosexuais, as persoas bisexuais, é dicir, lesbianas, gays, bisexuais. Unha cousa que quería falar contigo é que igual moita xente pode chegar a asociar a bisexualidade con o mal denominado 50-50, é dicir, que te sintes igual de atraído ou na mesma medida tanto por homes como por mulleres. Entón, eso podese matizar? Sí, claro. É que eu prefiro que o matices ti. De feito, hai persoas que incluso se sinten atraídas por unha persoa do mesmo sexo ou do sexo contrario e esa persoa en particular. Moitas veces falamos que isto entraría igual dentro do termo de asexualidade, non? As persoas que se sinten atraídas pola personalidade de alguén. Pero realmente, se te sintes atraído pola personalidade, podría gustarche calquera persoa, co cal podría ser bisexualidade, non? Porque a bisexualidade, ao final, ten que ver con a diversidade completa de todo tipo de persoas. Entonces, bueno, habría que ver porque pode gustarche incluso, normalmente non é nunca un 50-50, pode ser un 80-20 ou algunha persoa particular porque esa persoa te encha dunha forma particular. Claro, é que ao final non é... Bueno, o que eu creo que todo se vai resumir un pouco o que comentábamos antes do branco, negro e os matices, é dicir, non igual é un pouco complexo que haxa unha persoa que se sinte igualmente atraída ou na mesma medida por homes e por mulleres, é dicir, que ao final é complexo porque non hai como unha balanza que este aí equilibrada, entón, pois... Que pode cambiar. Claro, tamén pode cambiar. Igual nun momento da tua vida sinteste máis atraída por un sexo, despois por outro, bueno, tamén pode ser que teñas unha orientación e que se manteña sempre ao longo da vida. Claro, pois sí. Unha cousiña que comentabas antes é o... Bueno, hai un rapaz no programa ao que lle preguntas, e aparte que tamén o acabas de comentar, ti preguntaslle, e gustache moito o tema sexual? E el responde, home, claro, quen non? A resposta está estupenda, é supernatural e non quero dicir que a resposta sexa errónea,
Pero ti acabas de comentar, pois, iso, o da sexualidade. En que consiste exactamente ser asexual? Asexual son persoas que non sinten atracción sexual e non sinten malestar por iso. Por qué? Porque aquí hai que diferenciar dúas cousas. As persoas que se clasifican ou se etiquetan baixo este termo e as persoas que realmente pois sinten malestar porque lles custa ter máis desexo sexual ou gustaríalles aumentalo, incluso disminuílo, non? Podes encontrar un pouco de todo. Entonces hai que non ver un pouco onde te clasificas, vale? Se sintes malestar, realmente non entrarías dentro desa etiqueta. Se simplemente estás cómodo sen ter desexo sexual ou atracción sexual, máis ben, perfeito. Dentro dese concepto hai diversidade, vale? Hai diferentes tipos de persoas, incluso hai persoas que sinten excitación en determinadas circunstancias e non nas demais, incluso outras que se masturban pero que non teñen outro tipo de contacto con outras persoas ou coa parella. E normalmente o que sí que fan é establecer como vínculos afectivos. É dicir, teñen como unha relación de parella que se mantén e que, bueno, dependendo dos seus termos, non? Das condicións que poñan, pois terán relacións ou terán ou baixo determinadas circunstancias. Claro. É dicir, entón, o que ti comentas é que ser unha persoa sexual non está exenta de querer ter unha relación con alguén, é dicir, pois, imagínate, pois, eu estou en parella e a miña parella pode coñecer a miña situación de tes que, claro, isto ao final tamén se basea moito na comunicación, que é unha cousa hiperimportante a hora de relacionarse tanto sexualmente como afectivamente, bueno, en todos os ámbitos da vida é moi importante a comunicación, palabra de comunicadora. Entón, claro, imagínome que dentro as persoas asexuais non están exentas de ter unha relación con unha persoa, pero que igual sí que teñen que falar coa súa parella e dicirlle, mira, tes que comprender que eu non teño ese impulso, ese desexo de manter relacións sexuais. E o que ti comentabas era que sí que poden ter igual pois ese gana de masturbarse, pero non igual, pois, iso, de relacionarse sexualmente con outras persoas. Entón, iso tamén é importante, porque igual tamén se pode asociar ser asexual con non querer ter unha parella romántica ou, bueno, ter mozo, moza, o que sexa. Entón, iso é importante que non ten por que estar relacionado. E despois, bueno, que non ten que ver igual co teu ámbito, igual ten que ver un pouco máis co ámbito da xinecoloxía, pero agora estásme vindo á cabeza, por exemplo, pois as mulleres, claro, eu falo desde a perspectiva de muller cis, que é o que coñezo, claro, nos podemos, como o noso corpo, facer como unha especie de sinal de rexeitamento que se pode coñecer, bueno, eu coñezo o vaxinismo, por exemplo, é dicir, que ti esteas nunha relación sexual e igual estás excitada sexualmente, pero é o teu propio corpo o que como que se contrae dificulta un pouco pois a penetración ou, bueno, ou que algún axente externo sexa introducido ou que sexa. Entón, iso que... Sí, a ver, realmente iso sí entraría dentro do ámbito da sexoloxía, xa que tratamos eses temas. Vale, estupendo. Digo, a ver se lle estou preguntando outra cousa que non ten nada que ver co que, sí, bueno, que a túa rama. Claro, ás veces teñen que ver un pouco cos aspectos psicolóxicos, emocionais, como se atopa a persoa, porque claro, ás veces incluso pensamos, non, que sexo ou erótica é soamente xenital, é soamente orgasmo, coito, hai vida, moita máis vida aló diso, e claro, moitas veces vamos directamente aos xenitais porque igual unha persoa está preparada, a outra non lle apetece e non está a zona para iso, ou non ten que acabar sempre niso. E, bueno, hai que ver un pouco que aspectos psicosociais habería aí, porque tamén pode haber crenzas ou outras cousas, non, da vida en xeral. E, por exemplo, agora que sacas o tema de que hai vida máis aló da, pois, eso, de igual a relación, eso, que coñecemos como o coito da penetración. Que outras maneiras pode haber? Algún exemplo que nos poidas dar de maneiras de manter relacións sexuais que igual
non estamos tan familiarizados ou pensamos de, no, isto non, o sea, eu creo que unha frase moi repetida é como, no, é que eu aínda, bueno, este concepto da virxindade, chamalle como queiras, e que eu aínda son virxen porque non tiven relacións sexuais. Bueno, tío, que non tiveches, poido ser, pois, unha relación con penetración ou que sexa, pero poideche facer outras cousas. Entón, claro. A ver, o concepto virxen eu non estou de acordo, vale? xa me imaginaba, pero bueno, é para por este caso en concreto. Eu tampouco. Esa falaremos diso porque esa está tamén se trata, non? Pero o que sucede é que a relación sexual é que continuamente todos son encontros sexuais, porque a sexualidade é a nosa personalidade, como nos comportamos cos demais. Está presente agora mesmo, está presente en absolutamente todo. Collerse da man, falar, interactuar, como é a túa expresión corporal, todo iso realmente xa é sexualidade, xa é un encontro. Que pasa? Que se falamos exactamente de erótica, que é un pouco que falas, non? De máis contacto, máis tal, realmente é acariciarse, tocarse, sentirse, incluso pode ser a través de respiracións, de intercambio, de conexión. Non ten que ver solamente, pois, un pouco co que falábamos, non? Con tan reducido o tema do orgasmo, coito e demais. Claro. Bueno, e que despois que hai moitas maneiras de ter unha relación sexual, porque moitas veces é iso como que asociamos a estrictamente, pois iso, a penetración, e imagínome que haberá... Aí, Claro, hai moitas maneiras. Pero, bueno, despois podemos afondar un poquinho máis niso. Pregunta por aquí o perfil de Televisión de Galicia, que, por favor, se pode destacar, sería maravilloso. Que é ser unha muller cis? Unha muller cis ten que ver co que se coñece como muller cis, basicamente. Claro, é que o termo... Claro, é que eu antes dixen isto é o que podo dicir eu como muller cis. Entón, claro, un pouco para... É que a túa identidade é muller, o que se coñece normativamente como muller. Exactamente. Simplemente. Claro, normalmente en sexoloxía, ou eu polo menos como profesional non falo de xénero, porque o xénero ten que ver con como te comportas según eres home, según eres muller, e como non creo demasiado nestes conceptos, senón que considero que cada persoa é libre de facer o que queira, vestir como queira, ademais, pois muller cis é o que se coñece como normativo asociado ao xénero femenino. Claro, é dicir, que eu, claro, é que non quero usar termos que poden ser conflictivos, pero basicamente os meus xenitais están asociados á miña identidade, é dicir, eu como culturalmente cando nacín dixeron, é unha nena, e eu conforme fun desenvolver, claro, a enfermeira dixolle a miña nai, tes unha nena, entón eu conforme fun medrando sentíume identificada con efectivamente ser unha nena, con efectivamente ser unha muller. Socialmente a vulva vai asociada con ser muller. Claro, efectivamente, entón iso, é iso, que tampouco quero igual usar termos que poidan ser imprecisos por descoñecemento, e se o fago, pois eso, pois pido disculpas, non é a miña intención para nada, pero creo que é unha maneira así práctica de dicilo, é esa, que eu, a enfermeira, dixe a miña nai, é unha nena cando nacín, minuto cero de vida, Eso está. Claro, e eu fui desenvolvendo... Hai movementos que están en contra diso, pero que pasa? Que iso realmente leva moitísimo tempo na sociedade, está establecido, entonces é moi complicado de cambiar, non? Claro. Ao final, socialmente, si se di, ten vulva, pois é muller, ten pene, pois é home. En caso trans, estáse tratando de cambiar, fálase de persoas con pene, persoas con vulva, persoas estantes, fecundantes. Isto dá lugar a moitísimas polémicas que, bueno, simplemente explicamos o que hai e non nos metemos nelas, e xa está. Claro, xa. Bueno, un pouco por eso, eu prefiro dicir así un pouco caso práctico, máis que nada por iso, por si podo chegar a ser imprecisa, pero imagínate, no caso de ser unha muller trans, podemos dicir que o caso práctico neste caso sería que ao nacer esta muller, a enfermeira levou a esa criaturiña recién nacida a súa mãe e dixolle, é un neno, porque viu os xenitais e asociou. Este xenitais é un neno. Conforme medrou, pois desenvolveu a súa identidade
como muller. Entón, iso, a diferencia entre cis e trans un pouco así explicada, moi collida con pinzas, pero creo que pode ser unha maneira de que máis ou menos poida quedar clara a diferenza. Sí, é dicir, eso, se hai algunha dúbida, por favor, deixadeo no chat e intentaremos resolvela, pero eso. Entón, seguimos. Estábamos co tema da sexualidade. Iso, que falábamos de que a xente sexual non está exenta de querer eso, estar en parella, pero que, pois, sí que, bueno, pois non teñen igual ese desexo ou apetito sexual, pero, por exemplo, Raquel, eu pregúntoche desde o absoluto descoñecemento. Pode ser, igual que falabas antes de que ti desenvolves a túa orientación sexual, pode cambiar ao longo do tempo. Iso tamén podería cambiar, é dicir, imagínate, pois ti non... E con isto non quero dicir, vamos a ver, que non sei, tampouco quero que se me malinterprete. Eu con isto tampouco quero dicir que se ti agora estás en relación cunha persoa asexual estés esperando a que poida cambiar de pensamento, porque esa persoa non ten por que variar pois, o seu apetito, o seu desexo, pero sí que pode ser posible que unha persoa sexual pois sí que un pouco varíe e chegue un punto, pois, eso, no que poida cambiar efectivamente sentir ese desexo. Non soe ser, pero pode pasar, non podemos poñernos en termos xenéricos porque realmente sempre podemos fluctuar, ao final ao longo da vida sempre espero que todos estemos cambiando, non todos, pero sería bonito, non? Que todos fosemos un pouco evolucionando, sendo máis conscientes e demais, entonces isto tamén pode cambiar, non podemos dicirlles que nunca. Claro. Ao final tamén tes que querer ou tes que explorar ou tes que facer cousiñas que saigas igual un pouco da zona de confort. E a zona de confort gustanos moito tamén. En todo. Sí, imagino que sí, claro. Ti que... mira, por exemplo, déixanos por aquí. Desde que idade unha persoa podería sentirse transxénero? Unha persoa trans, normalmente o que eu encontrei ao longo da vida que normalmente aos 3, 4 ou 5 anos soen comentalo, soen dicilo. Tamén encontrei outros casos que igual por represións dentro da familia, problemas ou outras situacións, incluso persoas que tiveron que cambiar, imaginade, de Latinoamérica para España, fixeron o cambio aquí ou síntense realmente como a súa identidade como é. Incluso a día de hoxe teñen chamadas coa súa familia ao outro lado e non lles din a verdade, porque custa moito, sobre todo por motivos religiosos, crenzas ou, bueno, en cousiñas que hai en cada casa, é complicado, pero realmente dende moi pequeniños, porque eu teño falado con familias, é un caso, bueno, é un tema bastante delicado, non, de tratar e que hai que entender. Claro, claro, porque ao final, como comentabas, igual, moitas cousas creo que nos podemos chegar a escudar en son cousas de nenos ou esta frase que é así como moi repetida, pero bueno, que realmente ti estás aí desenvolvendo un pouco a túa personalidade, estás te desenvolvendo como persoa e ao final é normal que xurdan este tipo de cousas. Claro, claro, e que realmente, bueno, vas un pouco profundizando. Por exemplo, hai cousas que eu vexo coas familias que moitas veces rexeitan os xenitais ou non queren verse ou non se sinten cómodos, entonces comezan pois a falar e a contar cousiñas. Vale. Despois, claro, estamos falando de familias. Entón, eu desde aquí, como este é un programa divulgativo e que queremos un pouco axudar a xente na casa, como poden abordar as familias esas charlas sobre educación sexual con menores? Porque igual ti como familiar dis, que falar deste tema pome como moi tenso ou, pois si, darlles unha pequena guía de, mira, isto estaría genial, falalo cos menores. O importante é non esperar a que sexan adolescentes, vale? Porque, claro, son adolescentes e eu aínda me atopo barbaridades como dicirlle a filla venche a regla e drama, xa podes quedarte embarazada, dicir cousas destas en 2022 que é como non procede, non é, non. Aparte que non somos realmente as que nos quedamos embarazadas tantas veces, non? Que eles teñen máis problema nese sentido. Xa.
Entonces, que pasa? Que hai que empezar a normalizar as cousas, sobre todo en primaria. En infantil incluso, porque o que sucede moitas veces é que dicimos como lle vou contar a verdade que é moi pequeniño, moi pequeniña. Isto, bueno, tamén apareceu no programa, eu non me meto, cada un fai un pouco o que pode, o que sinte, o que quere, pero realmente o mellor sería tratar as cousas coa máxima naturalidade, é dicir, cando comeza a falar, empeza a ter preguntas, curiosidades, se ti non respondes, van responder a outros. Isto é Claro. unha realidade, porque aunque queras meter o teu fillo nunha burbulla, vive nunha sociedade, vive nun entorno, e pode estar Exacto. exposto a todo. Entonces, o que sucede é que habería un pouco que falar as cousas e dicirlle, mira, pois temos xenitais distintos, isto é unha vulva, chamarlle polo nome, por favor. Non usar eufemismos. Apelativos. Tamén falar do que é o pene, bueno, pois que hai dúas células, que un óvulo, un espermatozoide, como se fan, bueno, pois explicar as cousas coa máxima naturalidade posible, porque ao final o que facemos é transmitir problemas. Eu, por exemplo, cando vou dar educación afectivo-sexual, tanto en primaria como en institutos, o que me atopo é que aínda hai familias que comentan o do a velliña e a flor, ou a cigüeña, ou historias así. Entonces, incluso hai rapazas que con 10 anos non saben o que é a menstruación, e rapaces tamén que din pero iso por que teño que sabelo? E ao final necesitamos coñecernos e comprendernos todos para fomentar Claro. unha sociedade máis empática. Claro. Entón, tío, unha cousa superinteresante que dixeche, Raquel, é que, basicamente, si nós como familiar, ou, bueno, como persoa responsable de un menor, pois empeza a ter preguntas e as evadimos esas preguntas, non as respondemos ou somos un pouco imprecisos, Sí. E non como que non saciamos esa curiosidade, van buscar respostas en outro lado. Entón, nós, como familiares, o sea, podemos, Sí. sabemos o que queremos transmitir, entón, iso, que... E despois outra cousa que creo que tamén pode ser moi interesante, que eu creo que a xente se asusta un pouquiño, imos responder agora a pregunta de Héctor, que é superinteresante tamén. Eu creo que a xente igual se asusta un pouco porque asocia educación sexual e infancia ou primeira adolescencia ou tal con é que lle vas meter unhas cousas ao cativo a cativa na cabeza que, ai, meu Deus. Entón, claro, que outra cousa que igual tamén é importante é que a xente saiba que educación sexual tamén é que cando os nenos pequeniños empezan a desenvolverse, tamén hai que educar en materia de consentimento, que non deixa de ser tamén educación sexual, hai que, bueno, pois que é un abano moi amplo, é dicir, estamos no patio do cole, eu que son a dos exemplos prácticos, estamos no patio do cole, entón, claro, pois na infancia non se ten tanto como tan asociado xenitais con, bueno, que ao final estamos aprendendo e é unha etapa educativa na que iso, pues, estamos en continuo aprendizaxe, entón, por descoñecemento, pois igual se poden tocar e sentir incómodos e que haxa rexeitamentos, entón, tamén é importante, claro, é importante que eles reciban esta educación de decir, se a túa amiguiña do cole non quere que lle des un bico, porque aínda que ti és moi cariñosa, sei que ti lle queres demostrar o moi ben que te levas con ela e o moito que tal, pero ves que ela non quere, pois non o faigas. Entón, claro, esta é unha maneira xa desde pequenos ir recibindo como estas pílulas para que conforme vas medrando, pois o teñas en conta, claro. Claro, que realmente tamén se fala de outras cousas como eso, valores, xestión emocional, autoestima, ao final vivimos en sociedade, non? Teñense que traballar moitas cousas. A educación afectivo-sexual conleva moitas cousas, non soamente o que sempre pensamos que son infeccións, prevención e pouco máis, porque non nos dá a cabeza moito máis moitas veces. Exacto. Mira, Héctor comenta por aquí, é superinteresante. A saúde mental e a saúde sexual están superligadas. En que casos ou situacións é máis recomendable acudir a un ou outra profesional? Depende un pouco do problema e da situación.
Sempre, claro, depende. De feito, se vas a medicina familiar, pois a eles derivarante un pouco o experto que sexa máis Que adecuado. consideren. Claro. Claro que, claro, situacións poden ser moi distintas, sí que van vinculadas, pero claro, podes atopar un pouco de todo, incluso un problema sexual que moitas veces vai derivado dun problema de ansiedade ou de Claro. que se toma algún tipo de fármaco ou, bueno, hai cousas. Claro, agora que comentas o dos fármacos, hai fármacos que diminúen, por exemplo, o apetito sexual, a libido, non? Os antidepresivos, ansiolíticos, sí. Exactamente. E despois, creo que tamén a pílula anticonceptiva, a feminina Tamén, neste caso, esa mesma. claro, é que eu creo, agora mira, é que xa véñoseme tantas cousas, jo, que é superguai que participedes, porque a min tamén se me veñen Sí, como moitas cousas á cabeza, está superguai, así que tomade todos o exemplo de Héctor. sí. Pois, por exemplo, cando tomas a pílula anticonceptiva, eu creo que, claro, moita xente, especialmente parellas heterosexuais, Ujú. pois din, bueno, pois tomas a pílula, así xa non usamos preservativo. E claro, é que claro, vamos a ver, Aquí hai moita historia, vamos a ver, por favor, vamos a aclarar isto. Claro, a pílula anticonceptiva, mitos e realidades. A ver, o problema principal da píldora anticonceptiva é que é un método hormonal non prevén de ningún tipo de infección de transmisión sexual. As infeccións de transmisión sexual realmente... Teño por aquí preservativos, non sei se queredes que volos ensine. Por favor, adiante. Mira, a min enviamos os Ergas, vale? Para facer talleres de educación sexual, por se acaso aparece por aquí algunha marca ou algo que vos Vale. envían eles. Vale. Mira, isto que non é tan coñecido é un preservativo para vulva. O que sucede é que ten dous aros, ten unha entrada, dous aros un por aquí, outro por aquí abaixo, ten unha entrada e non ten saída. A parte que non ten saída, debería dobrarse, non, a mitade e introducirse pouco a pouco, de forma que quede así. Que pasa? Que eu non o recomendo moito porque é máis caro, se estás tendo relacións, pois móvese máis, igual non estás igual de cómodo ou cómoda, pero, bueno, é unha opción, incluso, pois, parellas para xoguetes, para introducir dedos ou calquera cousa, pois, ao final podese xogar de forma hixiénica e con prevención. Claro, outra cousa que igual a xente tamén asocia a transmisión de infeccións e enfermidades sexuais por penetración, pero que ti mesma estás comentando agora que tamén pode ser coa introducción de obxectos ou axentes externos como poden ser os dedos ou igual xoguetes ou calquera cousa. Imagínate, un xoguete que non este ben desinfectado ou que sexa, ou ben limpo. Claro, e ao final as infeccións de transmisión sexual principalmente transmítense a través de mucosas, temos mucosas na boca, na vulva, no pene, no ano, por eso hai que facer sexo oral con preservativo con banda de látex, que se queres falamos agora dela. É moi, moi importante e tamén, bueno, a través de sangue ou pequeñas feridas e, por suposto, fluidos, fluxo vaginal, semen. Al final hai moitas... Claro, claro. Vale, pois seguimos, que está superinteresante isto. Ensínoche o tema do preservativo e como se podería convertir nunha banda de látex? Sí, queremos todo, queremos o pack completo. É que agora que estamos falando eso da pílula anticonceptiva que falábamos, que era un método de anticoncepción hormonal, agora estamos falando dos métodos de anticoncepción de barreira. Sí, que, a ver, os métodos hormonais, ao final, o único que preveñen son de embarazos. E hai persoas, bueno, que utilizan como un método de regulación, pero que realmente non regulan, porque o que fan é que non ovules. O que fan é realmente que o teu corpo non funcione de forma natural. Que pasa? Bueno, hai persoas que deciden libremente utilizalos e non pasa nada, simplemente que o sepan. E que, por favor, non se sintan presionadas a facelo, porque isto tristemente sigue pasando moito. Unha parte que non quere utilizar preservativo, outra que termina cedendo, incluso que se teñen relacións de risco. E hai moito tema de infeccións de transmisión sexual e deberíamos ter un pouco máis de cabeciña que nos de conciencia, claro. Sí. Mira, pois vou abrilo, a ver, sí. Vale, o tema do preservativo, que, bueno, se queres noutro momento falamos de como se coloca ou... non? Para non dilatalo moito no tempo. Sí.
O que sería interesante que hai persoas que din, pero como vas ter sexo oral cun preservativo? Pois realmente para evitar infeccións debería terse. Pois no pene simplemente se coloca o preservativo e na vulva ou en outra zona o que se fai é, se non se ten unha banda de látex, que unha banda de látex é como un látex así largo, non? É como un recadro realmente, pois se tes un preservativo que faz, cortas a puntiña, vale? E despois de cortar a puntiña, que non cortan moi ben, habería que cortar polo lado, vale? Desta forma, xa teríamos apañada unha banda de látex pois para facer sexo oral nesa zona e incluso para ter sexo oral entre vulvas deberíase ter un método barreira como este polo medio para friccionar, non? Para polo medio, porque moitas veces as parellas homosexuais din pero non temos métodos anticonceptivos e demais. É certo que aínda temos que mellorar en moitas cousas, pero, bueno, algunhas cousiñas xa hai. Claro. Claro. E, por exemplo, estaba volvendo ao tema da pílula, ti agora iso ensinachesnos tanto o que é o preservativo pensado para a vaxina e pensado para pene. Despois, a maiores, hai esa banda de látex que comentas, ti ensinaches un do it yourself, que tamén me encanta. Sí, porque que ao final, sabes, igual dis, bueno, non o vou comprar porque, non sei que, non, mira, podes apañar cun preservativo convencional, así que non me veñas con historias. E sabes o que sucede? Que é moi difícil que unha farmacia ou algún sitio comercialice as bandas de látex porque a xente non utiliza para sexo oral ningún método de protección. Claro, porque non asocian eu creo que os métodos anticonceptivos aínda se seguen asociando moito á prevención de embarazos e non se asocian tanto igual aos riscos de enfermidades e infeccións de transmisión sexual. E agora que falamos de enfermidades e infeccións, claro, bueno, vamos resolver primeiro esta pregunta e despois, se me acordo, volvemos. Vale. Por que o grupo dos homes cis homosexuais se di que ten prácticas sexuais de risco? A ver, aquí hai un tema interesante. Aquí hai un tema. Aquí hai un tema. Un tema interesante é que, bueno, a ver, normalmente teñen moitas relacións sexuais, non quere dicir que os heterosexuais non teñan moitas relacións sexuais, senón que sí que realmente está presente, vale? Están presentes moitas relacións sexuais de forma moi diversa. E hai unha cousa que é bastante común, que é o que se coñece como HSH. O HSH son homes que teñen sexo con homes, normalmente en casas privadas ou en situacións determinadas e que están casados con mulleres. E neses contextos, pois, igual non utilizan preservativo, pero principalmente o tema das infeccións que moitas veces se di, se considera un mito que as persoas homosexuais pois teñen certas infeccións ou cousas, principalmente como o resto de persoas, vale? O importante ao final é utilizar métodos barreira para prevenir todo este tipo de infeccións e de prácticas. Claro, e despois, como tamén os métodos anticonceptivos de barreira, o que che comentaba antes, creo que se siguen asociando moito ás prevencións de embarazos, igual estas relacións homosexuais que ven implicados, pois, dous penes, por exemplo, imagínate, hai sexo anal. E entón, como non hai un risco de embarazo, pois bueno, e tamén se pode dar tamén nas parellas heterosexuais, agora que o reflexiono. É dicir, que cando non hai ese risco de embarazo, como que pode chegar a pensarse, pois non me fai falta este método anticonceptivo de barreira porque, claro, como non hai risco de que haxa un embarazo non desexado, pero claro, sí que hai outros riscos. Claro, ao final o embarazo pois non é o peor de todo, senón que son as infeccións, sobre todo, bueno, agora o virus do papiloma humano, a vacuna están empezando a vacunar os rapaces tamén, a parte das rapazas, non solamente está como un pouco establecéndose por aí. Pero é importante ser conscientes disto porque, por exemplo, ese tema pode desencadenar un cáncer nas mulleres. Hai que ser conscientes do uso de protección. Claro. Tiño algo pensado, pero agora mesmo acabase de ir o santo ceo completamente. Sí, xa sei o que era. Estamos falando de enfermidades e infeccións de transmisión sexual. Cal é a diferenza?
Os sexólogos, sexólogas, falamos de infeccións e os médicos falan de enfermedades. Ajá, Sí. vale. Pero, por exemplo, non hai, é dicir, non son categorías distintas. Por exemplo, eu que sei, pois o que comentabas, o virus do papiloma humano, por exemplo, vos preferides usar o termo de infección ou igual os Consideramos, médicos prefiren claro, enfermidade? consideramos que son máis infeccións que se transmiten de forma vírica máis que unha enfermidade en Enfermidades. sí. Vale, vale, vale. E claro, o risco, porque moitas veces non paramos a pensar e é o que comentas ti, igual isto pode derivar ata o punto de rematar en Claro. cancro, entón iso que hai que ser consciente de que non só existen os riscos de embarazo non desexado, sino que, iso, pues, que tamén existen outro tipo de riscos. Claro. Claro, seguimos falando do colectivo, das identidades e as orientacións sexuais. Entón, dentro do colectivo, cales poden ser igual os clichés ou sí, este Sí, tipo de que cousas hai como que moito. se asocia, sí. Por exemplo, o término bisexual se asocia que a bisexualidade é como unha etapa. Unha etapa, hai como varios mitos, que é unha etapa, que son persoas moi promiscuas e tamén se di que a maioría son mulleres. É como que temos esas tres, non? Que están aí na palestra. Son as máis importantes. Pero, bueno, que realmente hai homes bisexuais, non podemos generalizar en ningún caso, non son nin máis nin menos promiscuos, senón que simplemente sintense atraídos por todas as persoas, incluso un pouco o que decíamos antes, non? Pode ser que se sintan atraídas por unha persoa concreta, dun sexo concreto, e o resto de persoas lles gusten, e que non anden tendo relacións todos os días ou todas as semanas con persoas distintas, e que non pasa nada tampouco por iso, que é importante tamén matizalo. Claro. Porque, sí, agora que comentas como que está moi relacionado o tema de ter moitas parellas sexuais con, pois sí, con a promiscuidade ou con algo que está mal. E realmente supoño que si entra dentro de... É dicir, de que ti esteas solteiro ou nunha relación na que, bueno, pois tedes pactada que a túa parella que sexa aberta. E que teñas relacións sexuais consentidas e seguras, non hai ningún problema, non? Claro, ao final é como todo. Tamén hai moita parella heterosexual que igual tampouco quere sair do armario, que isto pasa moito. Claro. Teñense relacións fora. Eu coñezo moitísimos matrimonios que por detrás fan un pouco de todo e realmente viven a vida que queren e outro é a apariencia, porque tristemente vivimos moito na apariencia. Non somos libres e necesitaríamos ser un pouquiño máis libres nese sentido. Non sei por que me están timbrando. Espera, un segundiño. Sí. Estas son cosas do directo. Mentras tanto, nos seguimos aquí falando, non pasa absolutamente nada, este directo. Entón, bueno, vou facer unha especie de recapitulación mentre Raquel está ausente. Ata agora, bueno, para non sei se hai alguén que se incorporou de novo, pero Ahora, xa estou. Ah, bueno, maravilla. Bueno, iba a facer unha recapitulación rapidísima, pero ata agora estivemos falando de métodos anticonceptivos, de que, por favor, utilicedes métodos anticonceptivos, aínda que non haxa un risco de embarazo, porque sí que hai riscos de infeccións ou enfermidades de transmisión sexual, cada un que utiliza o termo que máis lle guste. Entón, iso, que non podemos esquecernos de que iso pode pasar e que pode complicarse, pois, o que comentaba Raquel antes, ata o punto de que incluso se pode desenvolver cancro. Así que, por favor, tedame sentidiño e usade métodos anticonceptivos de barreira e non hormonais, porque contra enfermidades e infeccións, pois non son iguais. Pregunta Héctor, traduciuse o boom das apps de ligoteo no interese pola sexoloxía e a saúde sexual? É certo que hai moitas apps a día de hoxe, pero eu penso que como todo, non? Como redes sociais, canles de YouTube ou canles Instagram, TikTok, a día de hoxe eu penso que todo o mundo está falando un pouco destes temas. Que pasa? O que eu me atopo moitas veces é que se fala do que se escoita e non se profundiza. É dicir, moitas persoas din, eu sei isto ou vou opinar ou discutir sobre X tema pensando que teño a razón absoluta cando realmente nunca temos a razón absoluta, senón que hai como
diferentes perspectivas e cada persoa vai ter a súa propia razón. O que sí que vexo que é importante que a saúde, máis saúde mental que saúde sexual, a saúde mental estáse normalizando e é moi, moi importante. A saúde sexual aínda nos queda bastante camiño, por iso que é importante este tipo de programas, porque aínda temos que rascar. Claro, igual sí que empeza a ser un pouco menos tabú, igual, a falar abertamente sobre sexo, pero como que non se acaba tampouco o que comentas ti, igual non acabamos de profundizar, por exemplo, hoxe falamos de non é porque sexa o noso programa, pero falamos de cousas moi interesantes, como por exemplo, estes clichés que hai ou estas cousas que se asocian que igual, iso, creo que sí que se está abrindo un pouco máis a falar sobre o tema, pero aínda poden quedar cousas no tinteiro. Entón, por iso está super ben que poña este tipo de cousas que igual a nos se nos esquecen e está genial iso, que se poidan resolver dúbidas a tempo real e iso, pois ir abrindo un pouquiño máis ese abano de información que nunca está de máis, o saber non ocupa lugar toda a vida, se dixo. Sí. Precisamente, agora que falamos de apps de ligoteo, que ben me está saindo Racor, que maravilla, estou encantada. Porque a seguinte pregunta que tiña eu aquí na lista é que, Héctor, madre mía, parece que che pasei a escaleta antes de empezar o programa. Tiña eu aquí que no programa falase de que igual coa aparición das redes sociais se perdeu privacidade. Levado isto a un contexto así, a un exemplo práctico, porque igual non queda moi claro. Nos agora todos temos, casi todos temos un teléfono móvil, un dispositivo móvil que está conectado permanentemente a internet. Entón, ti ponte na situación de que ves unha parella pois tendo sexo na praia, por exemplo, que é un sitio público. Entón, ti sacas o teu móvil e gravas a esa parella e súbelo a internet. Bueno, punto número 1 é un delito. Por favor. Sí, claro, faise, pero, por favor, é un delito. Ese é o punto primeiro. Entón, ter claro iso, que non se debe facer. E punto número 2, claro, como agora temos estes dispositivos que en calquera momento podemos sacar a cámara, gravar, sacar unha foto e o que sexa, antes, pois claro, non tiñamos estes dispositivos. Entón, iso, coa chegada das redes sociais, coa democratización de internet, dos dispositivos móviles, perdeuse privacidade? Sí, en todo. En todo. Eu agradezo moito que non existiran as redes sociais na miña adolescencia, de verdade, porque eu penso que é un crimen. Agora, incluso non temos infancia, porque o que fai poñemos TikTok ou poñemos tal e estamos aí, non? E ao final perdemos a esencia, perdemos incluso a nosa conexión con nosotros mesmos porque non estamos aquí. A nivel erótico festivo, eu penso que non se fan as mesmas cousas porque, claro, a privacidade é que calquera pode sacar un teléfono móvil e arruinarche a vida en certa medida. Claro. Entón, hai que ser un pouco máis responsables neste sentido ou esconderse un pouco mellor ou... Claro, é que unha cousa que se me ven a mí á cabeza é que cando, bueno, igual na etapa da adolescencia é cando se empeza un pouco aí co despertar sexual, que supoño que eso tamén poderá variar, pero igual o máis... habitual. Sí, o máis habitual pode ser que se desenvolva na adolescencia. Claro, pasa o seguinte. Sí. Exemplo práctico, outra vez. Persoa de... Claro, que eu levo todo a un exemplo práctico porque creo que queda moi clariño. Persoa de 16 anos, por exemplo. Vou ter un encontro con alguén que... Vamos a ver, todos aquí sabemos, claro, todos aquí sabemos que houve algún encontro que tivemos que dixemos isto pode rematar en que pasen cousas. Entón, iso, ti tes 16 anos, por exemplo, no contexto no que vives baixo o teito de teus pais, e, claro, ti veste nesta situación de meus pais están na casa, os seus pais están na casa, entón temos que buscar un lugar porque non pode ser nin na túa casa nin na miña casa. Entón, igual, outra cousa que tamén sería interesante é que perdamos un pouco ese medo desde as figuras paternais ou de responsabilidade de menores chegados a certas idades, é que se ten unha boa comunicación, que haxa a liberdade suficiente para que os menores, obviamente, pois iso, non
a ver, quero dicir, A ver que con se quen todo... te atopas. Claro, quero dicir que se todo hai unha boa base comunicativa, igual se pode un pouco desmitificar esta cousa de meus pais non se deben enterar baixo ningún concepto que isto vai pasar. E ter este teito seguro e privado no que manter relacións sexuais. Sí, a ver, quizás sería un mundo ideal, porque, claro, o que queremos é que realmente ás veces é como que empurramos un pouco para que crezcan rápido, outras veces como que non queremos. Claro. O que eu me encontro cos adolescentes é que eles queren ser adultos. Claro. E queren ser adultos a toda costa. E para ser adultos, eles consideran que teñen que facer X pasos para chegar aí, incluídas as relacións sexuais. Entón, o que sí que sería interesante sería un pouco o que comentas, que teñan boa comunicación, igual que teñen algún tipo de espazo ou demás, porque claro, logo o que sucede que, bueno, están en lugares que non son axeitados e que poden traer problemas. E que además, claro, que quero dicir, eu creo que a lógica de que o entendo, quero dicir, tampouco que non o entenda, pero a lógica de moitos pais e nais é como non teñen onde, non o van facer, van facer igual. Van facer igual. Que pasa? Que van escoller un rincón dunha leira apartado ou ese rincón do parque no que hai moita arboreda, entón estou un pouco máis un pouco máis apartado, ou vou escoller este sitio, claro, pois que ao final, quero dicir, non se traduce en isto non vai suceder. Vai suceder, pero vai suceder. Claro, igual vai suceder nun espazo no que pois pode ser máis público e pode ser iso, que haxa unha persoa que os vexa e que diga, ai, mira estes que están aí tal, vou sacar unha foto ou vou facer un vídeo. Entón, bueno... Sí, hai un pouco de todo. Claro, hai que, bueno, pois telo en conta máis que nada, porque ao final, pois entendo que as decisións pois son complexas, é o que ti dis, claro que tamén na adolescencia se quere medrar moi rápido, facer cousas moi rápido, igual un pouco dis, é que este é o ritmo natural que debo levar, pero iso, pero que... non, na verdade. Claro, pero bueno, que ter en conta tamén como figuras maternas e paternas que estean privados de facelo na casa non quere dicir que se vayan privar a hora de facelo. O que pasa é que van a escoller outro lugar. Entón, iso, pois, hai que telo en conta e que cada quen, pois, actúe en consecuencia. Claro, é que, por favor, que esa comunicación a establezcan cando son pequenos, non cando se son adolescentes, moito menos enfocada solamente en prevención, sino tamén en comunicación, en entenderse. Claro. E falando da adolescencia e primeiras veces, as persoas homosexuais e bisexuais creen como que chegaron tarde a certas cousas. Volvemos a exemplos prácticos. É dicir, por exemplo, eu que son unha rapaza heterosexual, pois puiden ter o meu primeiro bico, pois poñédelle aos 15 anos e as relacións sexuais pois aos, o que sei, 18, 17, o que sexa, e despois unha persoa homosexual ou bisexual da miña idade, pois igual o seu primeiro bico foi con 20. E, claro, creen que chegaron tarde e moitas veces falan desa torpeza das primeiras veces. É dicir, ao final, naide nace aprendido, estamos aquí para equivocarnos, e entón, claro, eles din, é que agora que vemos desde unha perspectiva máis adulta, digo, ostra, eu tiña que estar dando vergonza con 15 anos, que me entendades, sabes? Tiña que ser torpe, tiña que ter esa torpeza das primeiras veces na miña adolescencia e estou me vendo con 20, 21 anos, un pouco máis entrada na etapa adulta, facendo estas torpezas das primeiras veces. Entón, cal é un pouco a túa visión como experta? Aquí depende, porque eu teño consulta persoas heterosexuais que consideran que foron tarde ou que non viviron o suficiente por ser máis introvertidos. Entonces aquí hai un pouco de todo. E tamén coñezo adolescentes que en terceiro ou cuarto da ESO xa están facendo un pouco de todo. Entonces, claro, hai diversidade, non ves o que teña que ver tanto con orientación. Que pasa? Que moitas veces depende da educación dentro da familia, experimentan antes ou despois, en función de como os eduquen, se teñen acompañamento, se non teñen, moitas veces tamén se reprimen, porque igual na familia hai algún tipo de comentario homófobo que non axuda.
Entonces depende un pouco do entorno completo que teña a persoa, porque, por exemplo, eu teño unha rapaza que comezou a ter relacións sexuais aos 30 anos, pero claro, comezou precisamente pola represión, porque tiña moita sobreprotección dentro da familia e ao final quizás esan as cousas que máis son importantes. Claro. Adrián pregunta unha cousa superinteresante que para persoas novas que vivan en zonas rurais e precisen algún tipo de asesoramento, acompañamento, axuda en relación a todos estes temas, a que recursos ou servizos recomendamos asistir, recomendas ti, asistir de primeiras? Se escoita de ruído é que está a miña gata na area na terraza. Nada, ti deixa expresarse libremente. Este é o espazo de liberdade, así que a gatilla que sexa absolutamente libre. Pois, claro, zonas rurais o problema é que non hai recursos, non hai. O sea, en cidades sí teñen os centros de orientación familiar que poden recurrir a eles, que normalmente fan charlas de métodos anticonceptivos e demais, pero non hai realmente recursos neste ámbito. O sea, nin en saúde mental, nin en saúde sexolóxica. Co cal é complicado, é complicado. É complexo. Igual, quero dicir, vamos a poñernos iso, pois no caso de que son unha persoa adolescente, son unha persoa nova, vivo nun entorno rural e teño unha dúbida, pois que, claro, igual hai algún tipo de recurso, non sei, online ou incluso, eu que sei, pode incluso chegar a... Pode haber algunha figura dentro da educación, é dicir, nos institutos ou así, a que acudir un pouco. Cal podería ser a alternativa a que non haxa un espazo físico destinado, sabes? Claro. É que, claro, eu, por exemplo, si vou dar educación afectivo-sexual, pero cando eu vou é como moi puntual. Claro. Eu sempre digo que poder ser algún profesor, profesora, incluso orientador, co que teñan confianza. Que pasa? Que isto é como todo. É moi importante traballarse a un mesmo para non meter os propios estereotipos e crenzas nos demais, porque incluso o que che digan poden perxudicar enormemente. Claro, por eso os psicólogos sempre temos que ter o noso propio psicólogo, terapeuta ou quen sexa que nos axude a evolucionar, porque non podemos estar metendo as nosas historias nos demais. Entonces, a poder ser algunha persoa que teñan confianza e senón, bueno, sempre teñen redes sociais, teñen tamén este espazo, non? Ao final, a través das redes sociais sempre poden conectar, poden falar, poden incluso comunicar ás familias, mira, necesitamos isto, gustaríamos isto, nas asambleas que hai tamén, os delegados de clase, facer como unha petición global, levar igual a algún profesional que hai moitos que poden estar aí. E algunha ferramenta online, por exemplo, porque claro, estamos falando de idades igual un pouco conflictivas, na que, como ti comentas, entran en xogo tabús ou crenzas ou estereotipos que temos arraigados. Entón, hai algunha ferramenta online a que se poida acudir un pouco de maneira máis privada ou persoal para dicir, pois teño esta dúbida e necesito que sexa, o sea, necesito falar como deste caso particular cun especialista ou que sexa. Hai algunha ferramenta online a que se poida acudir, que te coñezas ou que nos poidas comentar? Que sexa gratuita, non coñezo ninguna. Sobre todo no ámbito galiciano non coñezo, non. Temos aí un vacío. Hai un vacío, pois mira, hai un vacío. Nos só comentamos, hai un baleiro aquí, vemos que faltan ferramentas, así que, por favor, ferramenta online de consulta, pois iso, tendo en conta que sobre todo na adolescencia e cando somos máis novos, pois aínda temos isto como interiorizado como un tabú ou algo do que non quero falar e que igual nos podemos deconstruir coa idade ou non. Entón, pois iso, estaría genial eso, que se desenvolvese unha ferramenta na que fosa de fácil accesibilidade para que a xente poida acudir en caso de ter algunha dúbida. Así que, aí o deixamos. Quería rematar e xa, irlle poñendo punto final ao programa de hoxe claro, falamos antes de orientación e identidade, pero hai un termo do que non falamos que é o termo queer. Que significa ser queer? Unha persoa ou persoas queer simplemente o termo que quere dicir é que é diferente, pouco usual e que sai un pouco da heteronormatividade, é dicir, que non é heterosexual e que non é cisxénero, é dicir,
que non se considera nin home ni como muller e que non cumple, non, como as normas sociais establecidas e que entra dentro da diversidade. Por exemplo, poderíamos decir que a xente que fai drag é xente queer, poderíamos incluir. Que outro tipo... Digo máis que nada para leválo pois igual a casos... Depende un pouco todo o que rompa. Todo o que rompa coa norma e que non se consideren poderíase incluir. Incluso o termo intersexual, as persoas intersexuais tamén poderíanse incluir. Depende un pouco da persoa, non? Porque non todo o mundo quere. Pero todo o que se esa diversidade podería estar aí dentro. Claro, que hai moitas veces que igual a xente pode dicir é que é moi extravagante, que fai estas cousas como distintas, rachadoras, tal. Pois iso, que todo que se, como nos comenta Raquel, todo que se sae desa norma do que socialmente é ser un home ou que socialmente é ser unha muller, pois que hai moitas cousas que fluctúan polo medio, que falábamos antes desa escala, e pois que supoño que se poderá incluir a xente queer. E xa para rematar, claro, falábamos antes de clichés e no programa que podedes ver os mércores, recordade, na TVG a partir das 11 da noite, pois falades da sexualización das persoas queer. Cal pode ser, podes darnos así algún exemplo de sexualización de persoas queer? Ten que ver co morbo, principalmente. É dicir, persoas que por levar determinada vestimenta ou comportarse de X forma, xa den lugar a morbo. As persoas que queiran ter relacións con eles, cando realmente, pois, igual non é aí. Aquí depende un pouco da outra parte, non? De se decide entrar nese xogo, non quere, ou que límites quere poñer, porque, ao final, os límites son moi importantes, ás veces custanos, pero hai que telos presentes. Claro. E poden ser perigosas, quero dicir, claro, porque nós estamos igual, asociamos o sexo, o placer con algo pois que sexa positivo, pero pode haber algún tipo de conducta deste tipo que chega a ser perigosa? Podería ser abusiva e perigosa, claro, en todos os sentidos sempre pode ser, non? Entonces, ao final, é como un pouco que comentabas o tema do drag, que unha persoa se sinta atraída polas persoas que fan drag queen, vale? Que fai algo un pouco isto, e que digan, bueno, teño un fetiche con isto e quero cumplilo, pois é responsabilidade tamén da outra parte se quere cumplir iso ou non quere cumplir iso. Porque moitas veces simplemente é que a persoa lle gusta moito os zapatos e quere facer algo cos zapatos e non vai ter ningún tipo de contacto físico co outro. Entonces, habería un pouco que establecer os límites. Así que volvemos á comunicación. É dicir, que o que comentas, que sempre que se queira levar a cabo algún tipo de práctica sexual, temos que ter en conta, pois iso, que debemos comunicar o que como nos sentimos e esperar que a persoa sexa recíproca. Teño que dicir unha cousa. Ao principio do programa, e xa para despedir, porque xa pasou esta oriña maravillosa, ao principio do programa lancei unha pregunta que era que se creíades que este fondo era real ou ficticio. Polo que vexo, Héctor Anjo puxo o fondo falso, dache vibes de recepcionista de local de facer as unhas. Direite que o fondo é absolutamente verdadeiro. Este fondo non é un croma, é esta maravilla. E, máis, direivos que a estas luces se lles pode cambiar a cor. Así que non me digades que o fondo é falso, porque non é falso. E con isto, vou deixar isto por aquí, que, por certo, estaría ben facer como que respondo a chamadas. Estaría ben. Bueno, con isto imos despedir o programa de hoxe. Raquel, foi maravilloso, aprendimos un montón, moitísimas grazas por aclararnos estas cousiñas, estas dúbidas. Moitas grazas á xente que nos estivo vendo, moitas grazas aos que participastes. Espero que vos gustara, espero que se puidera un pouco, pois iso, resolver estas dúbidas e que tamén creo que falo polas dúas, que
que ao final este tema non debe ser tabú. Claro, como non vou falar por Raquel, que é sexóloga, que vamos a ver. Que claro, que non debe ser un tema tabú, non debemos ter medo, porque, por exemplo, no apuntamento comentaba Rodrigo que a xente igual tiña como un pouco de medo a comentar, porque claro, no perfil vese o nome. Iso, que ao final as preguntas que xurdiron hoxe non foron nada do outro mundo, temos que normalizar que isto sucede, que isto pasa e que hai que falar do tema, así que iso, moitísimas grazas a todos e que os mércores, a partir das 11, temos Non lle chames amor, que, por favor, Raquel, no primeiro programa, así por dar un pequeno petisco, unha apertura de boca, que vamos poder ver así rapidamente. Vamos a topar moitas cousas moi distintas, perfiles moi divertidos, interseracionais, e que vai gustar porque realmente van contar as súas vivencias aí ao descoberto completamente, vai ser moi bonito. Que maravilla, pois iso, xa sabedes, mércores, ás 11, Non lle chames amor, na Televisión de Galicia, nada de YouTube, en Televisión de Galicia teleconvencional, así que iso, moitísimas grazas e vémonos o martes que ven. Moitas grazas. Moi ben.